A iniciativa xurdiu despois da rolda de contactos que o Concello mantivo a finais o curso pasado con diferentes centros educativos para detectar as principais necesidades non exclusivamente académicas, senón tamén no que se refire a educación emocional. Desde a educación familiar, pois mantemos reunións todos os meses co instituto. E a partir desas reunións onde vamos valorando e vamos notando o pulso, sobre todo os problemas que teñen a xente xoven, os adolescentes, pois xurden unha serie de necesidades. E unha delas que vimos apreciando é que sí, podemos traballar moi ben a nivel académico, pero que hai unha parte, perdón, que é importantísima ahora, que é a parte emocional, que ben sea polos tempos que estamos vivindo, polos tempos de pandemia, ou incluso polos cambios que supoñen as relaciones humanas as novas tecnoloxías, pois fan falta outro tipo de programas. O programa desenvolverase ao longo de todo o curso nos colexios de infantil e primaria do municipio. Un día á semana, cunha duración dunha hora e media. As actuacións que se van a tratar van a ser ou de maneira colectiva, grupo aula, ou de maneira individual, se fora necesario. E as temáticas poden ser moi variadas, desde a intelixencia emocional, relación entre iguais, resolución de conflitos, educación afectivo-sexual. Será a Asociación Socioeducativa Antonio Gandoi a encargada de impartir o programa, que ademais da prevención contempla a intervención naqueles casos que precisen de resolución de conflitos. O traballo vai a ser coordinado tanto co servicios sociais, en concreto coa educadora familiar, e co equipo educativo. Vai a haber varias liñas de traballo a nivel individual e a nivel grupal, ben cos alumnos e as alumnas, os nenos e as nenas, ou ben ca familia. E será un traballo de prevención fundamentalmente, pero tamén de intervención. Ademais das accións semanais en grupo, programaránse intervencións individuais con alumnos ou mesmo coas familias que así o precisen.